A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Se o Brexit e os aranceis de Estados Unidos non parecían suficientes dificultades para as exportacións dos viños da denominación de orixe Rías Baixas, nas últimas semanas un novo atranco aparece no taboleiro, o coronavirus. O medo a súa expansión afecta as relacións comerciais e citas importantes para a promoción dos viños como Prowein en Düsseldorf xa foron aprazadas. De momento la noticia se centra solamente en la supresión o aplazamiento, mejor dicho, de la feria Prowein en Düsseldorf, que es una feria muy importante donde hay muchas bodegas de la denominación que suelen estar presentes, donde además hacemos un túnel del vino que este año tenía bastantes más vinos que el año pasado, donde muchos distribuidores e importadores de todo el mundo se entrevistan con las bodegas y ahí directamente se hacen negocios y se abren puertas para los negocios futuros, y eso no cabe duda que es una contrariedad para nosotros, ¿no? Pero bueno, vamos a ver si esto pasa pronto e se pode sustituir. Así o coronavirus fai un pouco máis costa arriba ao comezo do 2020 para Rías Baixas. O aumento dos aranceis xa tivo efectos na DO e as vendas caeron un 5% entre novembro e decembro do ano pasado en comparación co 2018. Unha baixada da que culpan o incremento dun 25% nos impostos, aínda que é cedo para calcular o impacto de xeito máis concreto. Bueno, es un poco pronto todavía para saber, pero la tendencia es la misma, es decir, se sigue vendiendo bien. Quizá el mes de enero fue un poquito más bajo, pero el mes de febrero en cambio recuperó. Yo creo que vamos a seguir en la misma línea. Dende o Consello Regulador non se ocultan ante estas adversidades. Como resposta, confían plenamente no traballo do seu equipo. Estoy seguro de que con la capacidad de trabajo que tiene la gente de nuestro equipo de marketing en cuanto al Consejo Regulador y de la capacidad de trabajo de los equipos comerciales de las bodegas, de la iniciativa que tienen, al final vamos a salir adelante y seguiremos como hasta ahora creciendo, ¿no? Unha das accións máis importantes que se celebrará próximamente é a visita da Basque Culinary Center, a prestixiosa escola de hostalería do País Vasco. Esta viaxe é toda unha tradición para os alumnos do centro, pero este ano os organizadores decidiron introducir algún cambio. La actividad de puertas adentro sigue muy viva. En muy pocos días recibiremos nuevamente a la Basque Culinary Center, pero con un enfoque distinto. Hasta ahora venían alumnos de primer curso, este año van a venir ya alumnos del máster, que son gente ya que ha terminado los cursos, que está ya trabajando, gente no solamente de España sino internacional, y que vienen con un nivel ya muy superior a conocer con más profundidad no solamente los vinos, sino además también la gastronomía de Galicia. Outro dos cambios que realizará a DO afectará a súa comunicación. En breve se estrearán a nova campaña de publicidade. También dentro de muy poco tendrán los espectadores la oportunidad de ver la nueva campaña de televisión, de publicidad del plan integral de comunicación de la denominación de origen Rías Baixas, con nuevos spots, nuevas ideas. Yo creo que va a ser muy divertido, muy atractivo, muy llamativo, y por lo tanto vamos a hacer ruido también desde la denominación de origen Rías Baixas. Ademais, manterán as actividades que fan de xeito anual para afondar na promoción dos viños de Rías Baixas, tanto dentro como fora do Estado.
Seguimos haciendo los planes especiales de internacionalización, planes integrales este año en Irlanda, en Estados Unidos, en Canadá, en Alemania, es decir, que seguimos activamente haciendo muchas cosas. A finales del segundo trimestre haremos la presentación de la añada en Madrid, como de costumbre. Y en fin, seguimos haciendo muchas cosas, con lo cual estas dificultades que estamos encontrando yo creo que las podremos superar con facilidad. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Unha vintena de adegas da DO Rías Baixas participaron a semana pasada na xornada técnica Galicia Exporta. A charla estivo impartida polo subdirector da área de internacionalización do IGAPE. O instituto ten en marcha unha ampla variedade de programas dirixidos a apoiar as empresas e, polo tanto, as adegas nas súas incursións no exterior. O ánimo de todos estes programas, pois incrementar a base exportadora, o número de empresas exportadoras, diversificación de mercado, que esa gran dependencia que temos da Unión Europea, tras os resultados do 2019, pois xa se veu que cerca do 50% das accións, tanto asistencias a feiras ou misións por parte das empresas galegas de todos os sectores, pois están cara a outros mercados, fora desa gran dependencia que hai da Unión Europea. O resultado das exportacións globais o ano pasado pois superou ou está no máximo da serie histórica, o cal, a pesar do Brexit e do caso da arancéis de Estados Unidos, pois é verdad que foi moi bo ano a nivel de exportacións. Precisamente por esta situación, unha das medidas que máis interese suscitou entre as adegas foi o cheque Brexit. Trátase dunha novidade do IGAPE que ven apoiar as empresas neste momento de incertidume. Creo que é algo que estaremos aínda pendientes, digamos, de avaliar e as propias adegas. Aínda sigue habendo esa palabra de incertidume que prevalece desde hai 3 anos que empezou pois o tema do Brexit. En este momento pois estamos dando pasos e seguindo recabando información para dar esa mellor resposta. O cheque Brexit, para que as empresas que teñan relacións comerciais co Reino Unido pois se podan apoiar para un diagnóstico de avaliación do impacto que ten o Brexit neste momento e do plan de contingencia, para esa toma de medidas, en primeiro lugar, para solventar, mitigar ou resolver todo o que teña de dudas e para poder seguir estando nese mercado. O cheque Brexit si é de interese das empresas vitivinícolas que, como decía o presidente do Consello, pois é o segundo mercado Reino Unido das exportacións das empresas da DO Rías Baixas. Consecuentemente, pois ese é un mercado de máximo interés para eles e consecuentemente, pois van a ser de interese. É o único programa dos que temos que en réximen aberto, de tal maneira que desde o martes se poden presentar solicitudes e a medida que se vayan solicitando e demandando eses servicios podemos ir resolvendo a concesión dos mesmos. Polo de momento non se plantexan crear unha ferramenta semellante para amortiguar os danos provocados polos aranceis dos Estados Unidos. Dende o IGAPE son conscientes do peso que as exportacións á Unión Europea teñen para as empresas galegas. Por iso queren darlles ferramentas para que diversifiquen os mercados. Indudablemente, non só o tema do Brexit, sino esa alta dependencia de exportacións á Unión Europea fixo que a propia Xunta de Galicia orientase as empresas ou animase a ir a outros mercados, non só neste caso o Reino Unido, sino fora da propia Unión Europea para ter esa menor dependencia ou ese peso tan grande do mercado da Unión Europea. Outra das novidades que presenta o IGAPE neste ano é o programa Exporta Digital. Pois un novo programa como Exporta Digital, que aqueles que o ven estando xa utilizando esa canle, pois queren facer melloras para ampliar esas plataformas que teñen e que poden ser plataformas propias ou que venden a través de outros canales, como pode ser pois un AliExpress, un Amazon, un eBay, e todo o que poda conlevar esa utilización de esas plataformas para exportar por la vía digital. Hai empresas pequenas que xa directamente acceden a esos mercados por esa vía
e outras grandes que están incrementando as súas ventas por esa vía. De xeito paralelo, continúan en marcha liñas de axudas que xa estaban funcionando en anos anteriores. É o caso do Galicia Exporta a Organismos Intermedios ou Galicia Exporta a Empresas. A través dos programas que xa tiñamos no 2019 do FOESGA, que en colaboración cas cámaras de comercio, o programa Exporta a Organismos Intermedios, entre outros o propio Consello Regulador, en donde de forma agrupada poden ir a misións directas e no caso de organismos intermedios incluso misións inversas, asistencias a feiras, misións, etc. E despois de forma particular tamén o exporta a empresas e as novedades que conleva para o exercicio 2020 ou na convocatoria do 2020 que é plurianual, co cal poden ser accións plantexadas hasta mediados do ano que ven, do ano 2021. En este caso, como novedades, está que caben misións inversas que non estaban neste programa, que caben anticipos, que tras a resolución de concesión, unha empresa non ten que anticipar todo o gasto que vai a ser necesario para executar as accións subvencionadas, senón que tras a esa emisión da resolución de concesión, xa pode solicitar un anticipo que lle facilita o financiamento das accións. Guillermo Viña tamén abordou durante a xornada outra ferramenta que teñen a man as empresas que traballen en determinados países. Son as oficinas Antena do IGAPE, que ofrecen apoio e asesoramento ás empresas no estranxeiro. Da rede de antenas que a Xunta de Galicia a través do IGAPE ten no exterior. Temos en este momento en China, en Shanghái, en Ciudad de México en México, Perú en Lima. Abriuse recientemente a de Casablanca en Marruecos, abriremos ahora nas próximas semanas a de Miami e de forma singular a de Reino Unido no plazo dun mes e que dará de xeito complementario incluso un apoio de consultoría para temas fiscais, laborais, aduaneiros, etc. E a última e sétima das oficinas será que abriremos en Tel Aviv, Israel, dentro de un mes e medio, máis ou menos, no ámbito, digamos, no finais de abril é a previsión e con iso completaremos o mapa de esas antenas oficinas que apoiarán as empresas neses mercados e donde as empresas galegas poden recabar os seus servicios e teñen un coste cero porque xa está, digamos, eso retribuído por parte da Xunta de Galicia. No caso de Rías Baixas, a vocación exportadora da denominación de orixe é innegable. O volume incrementou nun 8,9% con máis de 7.800.000 litros vendidos a máis de 70 países. En valor, o crecemento foi de case un 12,6%, roldando os 43.800.000 euros durante a campaña 2018-2019. Dende hai 7 anos, o CEIP Carlos Oroza celebra o campeonato de sumillería Suso Domínguez, un torneo en homenaxe ao antigo profesor do instituto. Na competición primas os alumnos de diferentes centros de Portugal e España polas súas habilidades e coñecementos na especialidade de servizos de restaurante-bar. Esta edición estivo dedicada aos viños espumosos e a importancia da muller nos servizos de sala e cociña. Esta sétima edición está dedicada aos viños espumosos tanto das Rías Baixas como de Portugal, da zona do Douro, e ás mulleres. Quixemos facer este ano unha edición especial tamén para elas porque son cada vez máis as mulleres que están empurrando no servicio de sala e tamén na cociña e queremos darlle visibilidade como esas burbullas dos espumosos que suben hacia a superficie. Nesta edición participaron 15 alumnos, dos cales 5 pasaron a final de hoxe. Na última proba, as finalistas tiñan que mostrar a súa destreza para abrir unha botella de viño coa técnica tradicional do sable. E hoxe van a facer unha proba final que é a apertura ante un xurado de un viño espumoso mediante sable. É un servicio tradicional, moi vistoso, moi espectacular, que se facía hai moitos anos e que se perdeu e que se queremos recuperar de novo, que é a apertura de un viño espumoso con un sable. Para escoller a gañadora, os xuíces valoraron diferentes aspectos técnicos. Os xuíces valoran desde a destreza técnica, de como eles abren esa botella de espumoso, o seu estilo, a forma de comunicar e como maridan, con que platos maridan estes viños espumosos. Dende o centro destacan a importancia deste campeonato. Bueno, para o Instituto é darlle a oportunidade a uns alumnos que se vexa reflexado o seu traballo, a súa labor e para nós é un dos eventos máis importantes do ano. Entre as 5 finalistas, a gañadora foi Fátima Coello do CIF Paseo das Pontes. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas.
Os viños de Rías Baixas participaron o pasado sábado en Londres en Decanter Spain en Portugal Fine Wine Encounter, unha actividade financiada polo IGAPE, na que estiveron presentes 32 marcas da DO Rías Baixas pertencentes a 26 adegas. Ata Londres desprazáronse o secretario do Consello Regulador e a súa directora de marketing, Ramón Huidobro e Eva Mínguez, para promocionar estes viños atlánticos. Por esta actividade dirixida ao consumidor final, pasaron 1000 afeccionados aos viños españois e portugueses. Ademais, 2 marcas de Rías Baixas participaron nunha cata comentada pola Master of Wine, Sarah Jane Evans. O interese do público británico polos viños de Rías Baixas é crecente e, ademais, mostra a madurez deste mercado con respecto a estes viños, para os que Reino Unido é o segundo mercado en exportacións, con case 2 millóns de litros vendidos durante a campaña 2018-2019. Dita cifra representa o 23,32% das exportacións da denominación. En este mercado están presentes máis de 80 adegas da DO. A 7ª edición dos premios Martín Kodax da Música bota a andar coa apertura do prazo de recepción de propostas entre o 1 e o 15 de marzo e con varias novidades nunha convocatoria destinada a recoñecer 20 proxectos musicais galegos, a creación dunha categoría dirixida especificamente a bandas de música populares, a separación en dúas da anterior modalidade folk tradicional e un sistema de votacións diferente ao dos últimos anos son as principais achegas desta nova edición. Así o anunciaron os representantes da Asociación Músicas ao Vivo, organizadora dos premios. Os premios Martín Kodax da Música teñen por obxectivo visibilizar e recoñecer a diversidade e a calidade artística das producións musicais e de todo o sector musical galego. Este ano serán 20 proxectos os galardoados, xa que se convocan 17 categorías, 2 máis que en 2019, e 3 premios Organistrum para salas, festivais e espazos de comunicación. Tamén se fará entrega dun premio honorífico, decidido pola Directiva de Música ao Vivo, que será anunciado próximamente. Outra novidade importante será o sistema de votación, xa que se inverte a orde de emisións de voto para que sexa un xurado profesional quen faga unha primeira selección. A partir desta escolma abrirase un segundo período de votación por parte de todas as persoas asociadas a músicas ao vivo, que decidirán deste xeito a fase final. A gala de entrega terá lugar o 6 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra e contará coa dirección artística do actor e director teatral Gustavo Dieste. Ese día os galardoados recibirán os tradicionais melómanos, as esculturas de madeira creadas por Víctor Lorenzo como trofeo oficial dos premios Martín Kodax da Música. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.